Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comenzo á sesión plenaria ordinaria de hoxe, 26 de outubro de 2017. En primeiro lugar, excusar a asistencia do concelleiro Manuel Fafián, que non pode, por cuestións personais e laborais, hoxe non pode asistir. O primeiro punto da sesión de hoxe é a aprobación da acta do 28 de setembro de 2017. Sí. Nos imos adiantando. Algúnha manifestación? Enténdese entón aprobada por unanimidade. O segundo punto é a modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por expedición de documentos administrativos, acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en sesión ordinaria do 19 de outubro de 2017, ditaminou favorablemente, por maioría de votos a favor, a seguinte proposta de acordo. Unha vez que foi vista a necesidade de incluir nesta ordenanza a tarifa por certificacións expedidas do Concello polo punto de información catastral nos termos que establecen os seus artigos 15 e seguintes o Real Decreto Legislativo 2 de 5 de marzo de 2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, así como a resolución de 24 de novembro de 2008, da Dirección Xeral do Catastro, pola que se aproba o réxime de funcionamento da Oficina Virtual do Catastro dos puntos de información catastral e tras o informe de interventora municipal en consonancia coa documentación que integra o expediente, propós ao Pleno da Corporación que logo do exame do mesmo adopta o seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente co quórum da maioría simple e legal a modificación da ordenanza reguladora da tasa pola expedición de documentos administrativos cuxo texto modificado recóllese íntegro no corpo do presente acordo. Segundo, expoñer ao público o presente acordo mediante anuncios no tabuleiro de dictos da Corporación e no boletín oficial da provincia polo prazo de 30 días hábiles que contarán a partir do seguinte a publicación no boletín oficial da provincia para que os interesados poden examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. Terceiro, as reclamacións presentadas serán resoltas polo Pleno da Corporación e de non existir entenderase definitivamente aprobado o acordo provisional, debendo procederse en todo caso a publicación no boletín oficial da provincia do acordo definitivo do texto íntegro da ordenanza. E cuarto, comunicar o presente acordo á Dirección Xeral do Catastro. Ben, pois como comentábamos, esta modificación se refere únicamente a incluir a tarifa polas certificacións que expide o Concello polo punto de información catastral. Serían as certificacións catastrais literales e a certificación catastral descritiva e gráfica. Ben, ata o de agora non se estaba aplicando ningunha taxa, pero dado o volumen de solicitudes que houve nos últimos anos, concretamente no ano 2016, pois máis de 400, a meirande parte non de veciños deste Concello e por redundar incluso por profesionais que se dedican a estas cuestións e que necesitan este tipo de certificacións, dado que non podemos diferenciar o que son as peticións dos veciños e do que serían pois que non necesita dun punto de vista profesional e que acoden además ao Concello de Bergondo porque é un dos poucos que a día de hoxe non está cobrando pola emisión destas tarifas. Polo tanto, se propoñen unha tarifa en algúns casos maior, en outros casos menor, a concellos limítrofes, pero que, que sí se xustifica no estudio de costes que acompaña a proposta de acordo. Ten a palabra a concelleira non escrita. Bueno, yo creo que está todo hablado en la comisión. Efectivamente, si se están aprovechando gente de otros lugares y encima profesionales de nuestro personal del ayuntamiento, pues al menos que paguen el tiempo que se les dedica. Mi voto es favorable. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Muchas gracias. Pois, como xa sabedes, se recolle na resolución do 24 de novembro de 2008 da Dirección Xeral do Catastro e di que se poderán establecer algunha contraprestación económica polo servizo, aínda que na actualidade xa moitos destes trámites que se fan no PIC pois xa se poden facer na sede electrónica do catastro de xeito gratuito. Entendemos que é algo positivo para o Concello e o noso voto vai ser favorable. Ten a palabra a voceira de veciños de Bergondo. Nada. Ten a palabra o voceiro de Anova. Que hoxe lle salta a tecnoloxía.
Ah, sí, se hai algún móvil ao lado, sí, separado porque a mellor é... Bueno, a ver, eu vou ser mellor que apague casi. Vale. Sí, encendedes e de aí normalmente chega. A ver, eu, efectivamente, se estiveramos falando para unha cuestión que atinxe únicamente aos veciños e a un número reducido, como parece que é, veciños propiamente, pois probablemente estaría ben como está, non? Pero cando o que ocorre é que hai unha especie de, perdóneseme a expresión, non? Porque a mellor é un pouco exagerada incluso, pero unha especie de turismo catastral, non? De xente que ven para eso, de axencias, de xente que saca dunha soa vez un feixe de... Parece que fomentar eso non é precisamente o mellor, cando todos os concellos, ou a inmensísima maioría, fan todo o contrario. O voto é favorable, claro. Ben, polo tanto, votos a favor da proposta. Ben, enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 3 é a aprobación inicial da modificación segunda da Ordenanza Municipal Reguladora da Administración Electrónica do Concello de Bergondo. Acordos tamén que procedan. Ben, a Comisión Informativa ditaminou por maioría de votos a favor a seguinte proposta de acordo. Visto o grado de implementación da plataforma de tramitación electrónica da Deputación Provincial da Coruña, TDEC, na tramitación dos distintos expedientes do Concello de Bergondo polos distintos servizos, está sacada o objetivo de tramitar a meirande parte dos procedementos o soporte exixido pola Lei 39 de 1 de outubro de 2015 o procedimento administrativo común das administracións públicas. Un dos procedementos máis adiantados nesta tramitación electrónica son os expedientes de contratación nas súas diversas modalidades de aberto, restringido ou negociado. A Lei 39 de 2015, no seu artigo 14.2, indica quen está obrigado a relacionarse a través de medios electrónicos coa administración, entre os que están as persoas xurídicas, entidades en personalidade xurídica que nos exercen unha actividade profesional para a que se requira a cotización obrigatoria, que nos representen aos anteriores suxeitos e os empregados das administracións públicas. Engadindo no seu apartado terceiro o seguinte: regulamentariamente, as administracións podrán establecer la obligación de relacionarse con ellas a través de medios electrónicos para determinados procedimientos y para ciertos colectivos de personas físicas que por razón de su capacidad económica, técnica, dedicación profesional u otros motivos queda acreditado que tienen acceso y disponibilidad de los medios electrónicos necesarios. Ainda que a meirande parte das empresas que se presentan ás licitacións son persoas xurídicas, ainda quedan empresarios individuais, persoas físicas que non estarían encadrados no artigo 14.2 da Lei 39 de 2015, pero si se pode exixir o abeiro do disposto no apartado 3 do citado artigo que se relacionen con esta administración a través de medios electrónicos. Considerando que o Concello de Bergondo pode realizar notificacións electrónicas a través da plataforma notifica.gal da Xunta de Galicia, que ten publicado na súa página web os tutoriais sobre como deben completar a súa alta na plataforma notifica.gal tanto as persoas xurídicas obrigadas por lei como as persoas físicas no caso de querer recibir notificacións electrónicas do Concello de Bergondo, e contando o Concello con ordenanza municipal reguladora da Administración Electrónica Municipal publicada no Boletín Oficial da Provincia 227 de 28 de novembro de 2012 ou a súa modificación no BOP número 60 do 31 de marzo de 2015, considerase que en aras adecuar os procedementos en materia de contratación plenamente a súa tramitación electrónica íntegra debe recollerse a previsión citada no seu articulado. Tendo en conta o 22.2 da Lei de Bases de Réxime Local, establece a competencia ao Pleno para a aprobación das ordenanzas e regulamentos, polo que propón o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar o contido íntegro do expediente na súa consecuencia aprobar inicialmente a modificación segunda da Ordenanza Municipal Reguladora da Administración Electrónica ao Concello de Bergondo co contido que se transcribe como anexo ao presente acordo. Segundo, continuar a tramitación do expediente remitindo dicto ao Boletín Oficial da Provincia a fin de que, de conformidade co disposto no artigo 49b da Lei de Bases de Réxime Local, se procede información pública e audiencia aos interesados durante o prazo de 30 días hábiles que comenzarán a contarse a partir do seguinte o da devandita publicación, inseríndose copia do dicto no tabuleiro de anuncios deste Concello. Terceiro, no caso de que se presenten reclamacións ou alegacións contra o citado expediente, procederase a súa resolución previos os informes oportunos polo Pleno Corporativo, procedendo sen haber resoltas a aprobación definitiva do expediente e a publicación íntegra do texto da ordenanza no Boletín Oficial da Provincia. Cuarto, que no caso de que non se presenten reclamacións ou alegacións contra o expediente, considerarase que o mesmo queda definitivamente aprobado sen necesidade de acordo posterior, procedendo de seguido a publicación indicada no apartado precedente de conformidade co artigo 49c da Lei de Bases, entrando en vigor unha vez que transcorra o prazo de 15 días a que se refiren os artigos 72 e 65.2 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local.
Ben, pois é un paso máis tamén na administración electrónica e na obriga tamén de comunicación coa administración. Outro día comentábamos que non se refería ás comunicacións cos veciños neste caso, e que basicamente é para as cuestións relacionadas cos procedementos de contratación, xa que a día de hoxe xa hai obriga para as persoas xurídicas, pois tamén que esa obriga se estenda tamén ás persoas físicas, que son as mínimas as que se presentan os procedementos de contratación, como vostedes ben saben e ben poden comprobar, pero polo tanto, bueno, pois así estamos unificando xa os procedementos. Ten a palabra a concebida non escrita. Sí, bueno, yo estoy totalmente de acuerdo con esta modificación, pero bueno, lo que le decía el otro día, que la plataforma funcione adecuadamente. Sí, a ver, é unha cuestión diferente o que comentamos, a Sí. sede electrónica do tema este da plataforma tamén e da administración electrónica, pero efectivamente lle dou a razón na que hai bastantes veces que a sede electrónica está funcionando dun xeito, sí, precario. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Muchas gracias. Simplemente dicir que entendemos que se corresponde co desenvolvemento da Lei 39/2015 e que consideramos que poñer a Administración ao servizo da ciudadanía e achegar as institucións á ciudadanía. Voto favorable. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, voto favorable. Ten a palabra o voceiro de Anova. Voto favorable, sí. Tanto votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 4 é a adaptación do contrato administrativo de redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal á nova Lei 2/2016 do Solo de Galicia e ao seu regulamento. Acordo tamén que proceda. Ben, a Comisión Informativa ditaminou favorablemente, propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Visto escrito presentado pola empresa Unión Temporal de Empresas Cornet Jot Pastor, SLP, María Ríos Carballeira, Gabriel Ángel Cubete e Andreu, con número de registro de entrada 5.661 do 31 de xullo, de xudicatario do contrato de servizos de redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Bergondo, estudiado polos servizos técnicos e xurídicos municipais e proposta formulada consonante coa actual Lei 2016 de febreiro do Solo de Galicia, o seu regulamento aprobado por decreto 143 do 22 de setembro de 2016, compre adaptar as fases de execución do contrato en vigor asinado o 19 de decembro de 2013, emendado o 17 de marzo de 2014, pero cuxos efectos comenzaron o 1 de outubro de 2015, segundo acta de inicio asinada nesta data. Compre facer adaptacións nos seguintes aspectos. Bueno, respecto ás fases de en primeiro lugar, respecto ás fases de execución do contrato en vigor con empresa adjudicataria, a redacción da cláusula 12 que recolle as fases de execución tal como se transcriben, son longas polo miúdo na proposta. A cláusula 3, que é relativa ao prezo do contrato e financiamento aos pagos a empresa adjudicataria, que se efectuarían comparativamente co cargo que figuraba, e a cláusula 4, relativa á execución dos traballos que se lle dan unha nova redacción por mor das novedades legislativas en materia de administración electrónica, así como da propia Lei do Solo de Galicia. En conclusión, propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adaptación puntual do prego de cláusulas administrativas particulares que resen a contratación do servizo de redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal, con contrato en vigor do 19 de decembro de 2013, asinado, coa UTE citada, a Lei do Solo de Galicia, o seu regulamento, aprobado por decreto 143 de 22 de setembro de 2016, que refírese ás cláusulas terceira, cuarta e doceava do prego de cláusulas administrativas particulares que quedarían redactados, do xeito, insisto, que polo miúdo se recolle na proposta. Ben, o punto segundo, na súa consecuencia, modificar as cláusulas terceira e cuarta do contrato administrativo asinado o 19 de decembro de 2013 e a súa adenda do 17 de marzo de 2014, que quedan redactados do seguinte xeito. Terceiro, da duración do contrato, o prazo de execución será de 4 anos, contados a partir do seguinte o que o Concello faga entrega a empresa redactora da cartografía do termo municipal. Este é o prazo para a completa execución do contrato e o contratista tamén está obligado ao cumprimento dos prazos parciais recollidos na cláusula 12 do prego de cláusulas administrativas particulares, sempre que xuízo de que se adapten a oferta do adjudicatario en canto ao desglose das fases e prazos de tramitación, con arranxo o seguinte calendario dos prazos máximos detallados para cada fase. O prazo máximo de presentación do borrador do plan e documento inicial estratégico será dun mes dende a formalización da adaptación do contrato á nova Lei
do solo de Galicia. O plazo máximo de presentación do documento para aprobación inicial será de 7 meses dende que o equipo redactor recibe a documentación sinalada na cláusula 12, segunda fase do prego de cláusulas administrativas. O prazo máximo de presentación de informes e valoración sobre alegacións presentadas, informes de carácter sectorial e consultas do documento de alcance do estudio ambiental estratégico recibidas e propostas das súas estimacións ou desestimacións para a súa aprobación será de 3 meses dende que o equipo redactor reciba a documentación sinalada na cláusula 12, cuarta fase do prego. O prazo máximo de elaboración da proposta de PEXón que inclúa as propostas aprobadas do estudio ambiental estratégico para a súa remisión ao órgano ambiental será de 2 meses dende que o equipo redactor reciba a documentación sinalada na cláusula 12, quinta fase do prego. O plazo máximo de presentación do documento para aprobación provisional co contido da declaración ambiental estratégica será de 2 meses dende que o equipo redactor reciba a documentación sinalada na cláusula 12, sexta fase do prego. O prazo máximo de presentación do documento para aprobación definitiva será dun mes dende que o equipo redactor reciba a documentación sinalada na cláusula 12, sétima fase do prego. O prazo máximo de presentación do documento final será dun mes dende que o equipo redactor reciba a documentación sinalada na cláusula 12 fase oitava do prego. O prazo de execución poderá prorrogarse por 2 anos por mutuo acordo das partes, adoptado en todo caso antes da finalización do contrato inicialmente previsto para execución inicialmente previsto para execución do contrato. E o prazo de garantía será dun ano dende a recepción final do contrato que se considera producida con sinatura da ata da recepción da documentación final. Cuarto, o prezo do contrato será de 133.000 euros en IBE, 27.930 con IBE, que supón un total de 160.930 euros, e o seu pagamento realizarase de acordo co cronograma de execución e abonamento establecido na cláusula terceira do prego de cláusulas administrativas particulares, actualizando os valores de acordo coas porcentaxes indicadas na mesma, como consecuencia vais a producir na licitación. O pago do precio do contrato efectuarase segundo cada fase de traballo para a presentación do borrador do plan e documento inicial estratégico fase un 20% porcentaxe, presentación do documento para aprobación inicial fase 3, outro 20%, presentación da proposta de PEXón, expediente completo de avaliación ambiental estratégica, fase 5, 10%, presentación do documento para aprobación provisional, fase 6, porcentaxe 20%, presentación do documento para aprobación definitiva, fase 7, porcentaxe 20%, publicación no DOGA e no Boletín Oficial da Provincia da normativa das ordenanzas, fase 8, porcentaxe o 10%. O prezo do contrato, o pago do prezo de conformidade co establecido na cláusula 11 de prego que resista a contratación requerirá entrega no registro do Concello de documentación requerida en cada fase, así como o examen de comprobación polos servizos técnicos municipais da adecuación dos traballos ás prescripcións legais e contractuais e a conformidade do Concello co traballo realizado reflectirase mediante emisión de informe favorable polos servizos técnicos municipais que deberá ser emitido no plazo dun mes dende a presentación da documentación no registro xeral da corporación. No caso de que se proceda ao abono, o abono, o órgano competente aprobará as facturas presentadas polo contratista. No presente contrato non se admitirán revisións de prezo de acordo co disposto na cláusula 7 do prego, nin no caso de que durante a vixencia do contrato sexa modificada a normativa urbanística, quedando obrigado o adjudicatario a adaptar os traballos que estivesen realizados a normativa calquera que sexa a fase en que se atopen, agás que isto supoña unha modificación sustancial das prestacións que implica a modificación do contrato conforme co establecido na cláusula 8ª do prego do texto refundido da Lei de Contratos. Terceiro, notificar o presente acordo a empresa adxudicataria formalizar en documento administrativo as adecuacións aprobadas fixadas nos puntos primeiro e segundo anteriores. Ben, pois a proposta, como outro día recalcábamos, se refire exclusivamente a esa adaptación de fases por ter cambiado a lei, é dicir, non hai modificación algunha, non podería vela tampouco no prezo no que se adxudicou no seu día o contrato e, polo tanto, pois hai un cambio de lei desde o momento en que se licitou, en que se fixo o prego e se asinou o contrato e a día de hoxe. Polo tanto, entendemos que sí debe haber esta adaptación das fases, unha cuestión para sabernos realmente tamén se están cumprindo, se van a cumprir as fases fijadas, os tempos que se fijan nesas fases. Incluso comentábamos que a efectos de intervención tamén poder ter claro cando se teñen tamén que emitir as facturas e cando se corresponden para poder facer o abono correspondiente. E, polo tanto, pois eso, é simplemente adaptar as fases da anterior lei cas fases que se corresponderían a día de hoxe. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, pues desde el otro día decía que esto había sido iniciativa de ellos, ¿no? Lo de esta modificación. Hai unha petición, aínda que non houbera unha petición, teríamos que facelo igualmente, pero sí. Vale, y presentación del borrador y documento inicial estratégico. Como ahora no hay que presentar los documentos ISA en este momento, a ver, de ahí a la fase 3 se están ahorrando, digamos, este trabajo, ¿no?
la presentación desta documentación. Non é a ISA, pero é o documento, pero sí que tamén hai o documento da avaliación ambiental estratégica, que foi tamén o que se presentou agora. Ya, pero ya tenemos algún tipo de respuesta ou indicio de la Xunta de que algo desto... Comentei o outro día que do documento que se presentou a Xunta e que o borrador que se colgou na páxina web, temos un requerimento en canto a unha serie de cuestións de cuestións máis ben formais, de documentos que piden a maiores e que todavía están pendentes de contestar. Nos piden, pois, a modo de exemplo, cuestións relativas ás telecomunicacións, ao gas, por exemplo. Non teño aquí o requerimento. Claro, pero digo yo, a ver, ya sé que el contrato está así, de esa manera, y se paga, pero... Non se pagou a día de hoxe nada. No, pero vamos, lógico sería pagar cuando alguien diga, pues este documento que se está presentando es correcto. Claro. Claro. Claro, que sempre vai haber que ten que haber un informe. De feito, entendemos que non estará cuberta esa primeira fase ata que a Xunta dé o ok e o colgue. Claro, pero tal y como lo tenemos aquí redactado, dice que en el momento de presentar el borrador ya lo presentaron, o sea, sí, mañana nos pueden pasar la factura. Bueno, non tería o informe... Sí, sei que hai algún sitio en donde di que teñen que haber en cada fase, así como o examen de comprobacións polos servicios técnicos municipais da adecuación dos traballos ás prescripcións legais e contractuais. É dicir, sempre vai a ter que haber un informe a ese documento que se presentou para saber, lógicamente, si cumple ou non cumple. Sí. Eso daría igual. A adaptación ás fases ou non adaptación ás fases da nova lei. O sea, sería así. A ver, yo considero que la adaptación tendría que ser automática ya. Si efectivamente se han cambiado las fases, tendría que ser automática. No tendríamos que estar aquí dándole más vueltas. A ver, ven a pleno porque é un contrato de pleno. Porque se fora unha cuestión de xunta de goberno, se fora un tema, unha competencia de alcaldía, se resolvería por decreto de alcaldía. Unha vez máis, é unha cuestión de competencia plenaria. No me refiero a eso, me refiero a que si se modifica una ley que obliga a modificar unas fases, pues lo lógico es que esas fases tienen que estar modificadas. Sí. Que no, bueno, que es una tarea más administrativa que de decisión de pleno. E o é, pero como tantas que ás veces decimos que veñen a pleno e que non teñen a veces moito sentido, que políticamente ni siquiera nos teñamos que pronunciar, pero... Es que ahora digo, si todos nos ponemos en plan, no quiero aprobar esto y no se aprueba, ¿qué pasa? ¿No les pagamos? O no sé. Bueno, mi voto es abstención. Yo no lo tengo claro. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Gracias. Nos entendemos que unha adaptación da forma de contrato, dado que cando presentaron estaba en vigor a anterior lei do solo, a LOU, e agora aprobouse no 2016 a nova lei do solo de Galicia, entendemos que simplemente unha adecuación á forma. O noso voto vai ser favorable. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, si me permite. La solicitud de la empresa, de la UTE, es el 31 de julio. Si ya no contamos agosto, septiembre, octubre, 2 meses para emitir este... Sí, bueno, a ver, precisamente foi unha cuestión que requiriu estudio. Agosto coincide tamén co período vacacional, tamén dos técnicos, e unha vez máis, se é o único que temos que facer ou que teñen que facer os técnicos, pois perfecto, pero como hai máis cousas, e era unha cuestión que tamén requería, porque non é algo habitual que se faga todos os días, e que requería tamén dun estudio, de feito, bueno, xa a proposta ten, digamos, o seu contenido e demais, e por eso sí é certo que xa levou o seu tempo, que podería estar antes, sí, como algunha outra cousa, pero xa digo, é unha cuestión tamén de máis expedientes que se levan tamén no servicio. Bien, respecto a la duración del contrato, son los 4 años a partir del momento en que se le haga entrega de la cartografía. ¿Cuándo se le entregó la cartografía a esta empresa? Pois non forma parte hoxe do debate e non teño aquí o dato, o terá vostede tamén no expediente. Non sei. El contrato es de 2013. Ahora mismo, si no hubiera una adenda y no hubiera esta adaptación, en diciembre estaría terminado por los 4 años. Porque non contan os plazos en donde non se teñen emitidos os informes. Teña vostede en conta que tampouco se cumplen os informes tamén polas outras administracións. O 1 de outubro de 2015, de feito ten na proposta.
Es decir, que según eso, el 1 de octubre de 2019, salvo que tengamos que prorrogarlo, el contrato de esta empresa está terminado. Non é así tampouco. Excepto los 2 años de prórroga que se podrían. E incluso os tempos tamén que duren en emitirse os informes. De acuerdo. Indo todo correctamente, lle dou a razón. Debería ser. Debería. Non hai ningún pexón que cumpla nunca con eses prazos, porque tampouco ningunha administración acaba cumplindo cos prazos que teñen para emitir os informes. Pero sí que é certo que en puridade debería. Bien, voto abstención. Ten a palabra o voceiro de Anova. O noso voto vai ser favorable. Ben. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. O punto número 5 é a moción dos grupos municipais Socialista, Anova, Veciños de Bergondo e a Concelleira non adscrita en relación ás pensións. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa na xuntanza ordinaria do pasado 19 de outubro ditaminou favorablemente e propón o pleno adopción do seguinte acordo. Exposición de motivos. Ante incesante cuestionamiento ao que está sometido o noso sistema de seguridade social e, por tanto, a viabilidade do noso sistema de pensións, as organizacións sindicais UGT e Comisións Obreiras, dando continuidade ás mobilizacións en defensa das pensións públicas, inician unha campaña de apoio en defensa dun sistema que foi e debe seguir sendo garante de cohesión e de protección social. De forma sutil pero constante, repítense argumentos que culpabilizan a propia cidadanía da escaseza de recursos. A pretensión non é outra que terminemos quedando corresponsables dunha supostamente inevitable invariabilidade do sistema de pensións e das persoas por ser moi maiores ou por ter poucos fillos, mesmo por ter traballado escasos e pouco remunerados. Dende o movimento sindical denúnciase que estas teses están baseadas na vontade de manter as equivocadas políticas de austeridade sen concesións, concorrendo coas que se fundamentan en presentar dende sectores con claros intereses mercantíns as pensións públicas como inviables, a vez que ofrecen como alternativa sistemas privados de pensións, obviando que non son de ningún xeito capaces de protexer mellor a poboación pensionista. Os poderes públicos deben apostar por garantir dentro do sistema público pensións suficientes como ferramenta fundamental para manter e reforzar a cohesión social. As cotizacións procedentes do emprego, que deben mellorar a súa diminuída achega actual, e o reforzo do financiamento público como elemento de redistribución de rendas son pezas esenciais. As cotizacións á seguridade social non son, como se repite, para tentar denostalas, un imposto que pagan os empresarios e en menor medida os traballadores. A cotización á seguridade social é salario diferido que se entrega ao Estado para que sexa o garante das nosas pensións e para ter cubertas as situacións de enfermidade, falecemento ou vellez. O problema non está no sistema, cuxas necesidades futuras son coñecidas e previsibles. Está, entre outras causas, na vontade de reducir o seu nivel de cobertura, enfraquecemento das súas fontes de financiación, das súas fontes de financiamento procedentes do mercado de traballo, debilitando os mecanismos de distribución de renda nas empresas e na sociedade. No uso que en ocasións faise da recadación, destinando diñeiro a outros fins para os que non estaban previstos. O incremento de pensionistas é a maior duración das prestacións, procesos coñecidos, previsibles e saudables, debe ir acompañada de medidas efectivas acordadas cos interlocutores sociais e na maior medida posible forzas parlamentarias que permitan manter o pacto interxeracional que constitúe o noso sistema de pensións públicas de repartición. Por todo isto, propós ao Pleno do Concello a adopción do seguinte acordo. Sumámonos ás reivindicacións das organizacións sindicais, Comisións Obreiras e UGT e apoiamos as marchas promovidas por estas organizacións que atravesan a nosa comarca na defensa dun sistema público de pensións que garanta o mantemento do contrato social inherente ao noso sistema de pensións públicas. A través do mesmo favorecese a cohesión social e respectanse os dereitos construídos ao longo da vida laboral, xunto a medidas efectivas de redistribución da riqueza que garanten pensións suficientes en todos os casos. Así mesmo, trasladamos ao Goberno, grupos parlamentarios e interlocutores sociais a necesidade de recuperar os mecanismos de goberno participado do sistema público de pensións a través do diálogo social e no marco configurado no Pacto de Toledo. Bueno, pois como lles comentaba na comisión informativa e despois, adheríndose tamén máis grupos, e como se di na propia
na exposición de motivos, unha moción solicitada, neste caso polo movimento sindical, para que se levase a pleno con algo, bueno, que en todo caso, ao mellor na exposición de motivos, algún podería facer algún cambio ou non estar de acordo con todo o expoñendo, pero, bueno, en todo caso, creo que sí que estamos a maioría, polo menos, de acordo en que o sistema público de pensións que a día de hoxe ten este país, pois debería manterse, bueno, pues para que algún día queremos optar a ter unha xubilación, pois tamén poidamos ter certas garantías. O sea que, bueno, nada máis. Ten a palabra a concelleira non escrita. Sí, nada, como firmante de la moción estoy básicamente de acuerdo con lo que ahí se contiene. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Muchas gracias. Fálase nesta moción de políticas de austeridade, pero para nós a realidade non é moi distinta. Perdón. Desde que chegou o PP ao goberno fixéronse melloras en materia de incremento da protección, por exemplo, modificación e incremento na protección dos traballadores a tempo parcial, permitindo un cálculo máis xusto das prestacións, incorporación dun complemento de maternidade en pensións para mulleres con fillos. Este complemento foi creado en xaneiro de 2016 e xa beneficia a máis de 260.000 mulleres. Incremento da duración da prestación de paternidade de 2 a 4 meses. Aprobouse unha lei de protección social do sector marítimo pesqueiro para incorporar novos traballadores ao réxime especial do mar, tanto por conta allea como propia. Reforzouse a pensión por orfandade incrementando a cohabiduidade do cónxuxe condeado por delito dolose. A posta en marcha dunha mellora do réxime de traballadores autónomos. Se ben, é certo que o sistema de pensións enfrentouse a unha das peores crises económicas da historia recente de España, o que produciu un maior descenso na afiliación á Seguridade Social e, como consecuencia, unha disminución no ingreso das cotizacións sociais ao sistema. Tamén é certo que estamos a padecer unha crise demográfica que, sen dúbida, afecta moitísimo ao sistema e que xa é unha preocupación para todas as institucións. A propia Comisión Europea, no seu programa Horizonte 2020, contempla como un dos retos sociais a demografía. Por tanto, a crise do sistema veu da man destas dúas cuestións. Unha crise económica galopante coa consecuente destrucción de empleo e unha sociedade cada vez máis envellecida. Por poñer algúns datos en riba da mesa, no período 2007-2013 perdéronse 3 millóns de afiliados e só no 2011 perdéronse 11.000 millóns de euros. Polo contrario, tiñamos 8,8 millóns de pensionistas no 2011 e agora temos 9,5 millóns, un 7,45% máis. No período 2011-2017 o gasto en pensións incrementouse nun 22,27%. Por iso non entendemos a que se refiren cando se fala de austeridade nesta moción. O Goberno de España recolleu as necesidades que eran indispensables para salvaguardar o sistema da Seguridade Social. A reforma do 2013 que buscou reforzar a contribución do sistema nun escenario de mellora da esperanza de vida e fixou unha fórmula de revalorización das pensións baseada en indicadores reales como os ingresos do sistema e asegurando unha subida anual mínima do 0,25%. Non como fixo o anterior Goberno da Nación, que conxelou as pensións e supuxo a maior pérdida do poder adquisitivo para as pensións, que afectou a case o 70% dos pensionistas. Por todo, o Goberno sempre defendeu o sistema público de pensións. Os datos da Tesorería Xeral da Seguridade Social do acumulado no primeiro semestre de 2017 amosan que as cotizacións sociais alcanzaron casi 54.000 millóns de euros, gracias ao incremento das cuotas de ocupados. E para rematar, é certo que temos por diante novos retos aos que temos que enfrentarnos para seguir garantindo o sistema de pensións. De feito, na Comisión do Pacto de Toledo seguen a decidirse melloras para conseguir os obxectivos de suficiencias das prestacións e sustentabilidade financeira do sistema. Mais nada, o noso voto vai ser en contra. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. A favor. Ten a palabra o voceiro. Que hoxe non vai a poder falar polo micro. A ver, un dato obxectivo e obxectivable, máis aló do argumentario esgrimido por un partido político, é o famoso dato da famosa tamén hucha das pensións. Aquel fondo donde sabemos ou se nos di por informacións xornalísticas e economía e demais, había fai anos 60 e pico mil millóns de euros aforrados, digamos.
sabemos, é un dato objetivo, que ese fondo está a piques de acabarse ou se vai acabar. E vais acabar da man dese partido cuxo argumentario nos acaban de ler, non? Por lo tanto, eu estou sumamente preocupado polas pensións. Creo que a inmensísima maioría da poboación, sobre todo todos aqueles que aínda nos falta bastante para chegar a esa situación de xubilación e poder aspirar a unha pensión pública, estamos sumamente preocupados. Creo que as pensións, o sistema público de pensións, corre un grave risco. Non é cuestión de facer política partidista desto, pero os responsables a día de hoxe dese sistema público de pensións son os actuais gobernantes, como non podería ser de outra maneira. E repito, o fondo de pensións, a famosa hucha das pensións estáse a punto de acabar, e vai ser as súas mans. O noso voto é favorable. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Enténdese, por tanto, aprobada a moción. O punto número 6 é a moción dos grupos municipais Socialista, Anova e Veciños de Bergondo para impulsar políticas de benestar animal e convivencia. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa ditaminou por maioría de votos a favor e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. A recente aprobación da Lei de Benestar Animal por o Parlamento de Galicia e a falta dunha consignación orzamentaria mínima por parte do Executivo Autonómico evidencia unha vez máis a necesidade de establecer normas locais adaptadas aos tempos, as demandas veciñais e o interese de protección dos animais xunto cunha convivencia responsable. A nova lei autonómica avanza en algúns aspectos fundamentais, reclamacións que viñan sendo continuadas por parte das entidades protectoras e dos colectivos que, como Libera, advirten sobre un abandono animal que non deixa de medrar e que non recibe resposta precisa dende o conxunto dos poderes públicos. Tamén non é menos certo que a derivación de competencias nesta materia dende a Xunta aos concellos coloca os gobernos locais nunha situación complexa, xa que teñen que aplicar as disposicións, algunhas moi novidosas como o sacrificio cero ou a prohibición de encadeamento continuado, sen dispoñer dun investimento por parte da Administración galega. Só unha remuda profunda da conciencia cidadá se poderá chegar a un concello máis amigable e responsable cos animais, con taxas prácticamente nulas de abandono e con casos moi puntuais de crueldade, pero aplicar a Lei de Benestar Animal nos vindeiros meses exixirá unha resposta económica da Xunta que dote o noso concello de medios mínimos para afrontar o seu articulado con garantías. A Xunta ten a obriga de apoiar as administracións que están a asumir a práctica totalidade dunha batalla, o abandono e maltrato para o cal non se consignan suficientes recursos. E por isto que propoñemos instar a Xunta de Galicia a consignar os recursos orzamentarios necesarios para garantir a aplicación correcta da Lei de Benestar Animal de Galicia, así como o apoio técnico preciso para implementar as súas disposicións. Ben, eu comentaba o outro día que en canto á lei nada que decir, queda todavía estudiar polo miúdo, xa que está de recente tamén publicación no DOGA, pero vamos, que é unha lei que efectivamente pois, que contén moitas cuestións positivas e nese sentido pois aplaudila. E entón, simplemente, bueno, pois, como administración local, pois que unha vez máis que esas leis que se aproban e que xa digo que son positivas, pois que non incrementen xa os gastos municipais, que non supoñan unha carga económica para os concellos, porque sí, nos dotan de obrigas, pero ao final non se nos acaba dotando tampouco desa carga desa cuantía económica, non? Ou polo menos a día de hoxe non hai nada que así o reflite, e o gallá que así que o haya. De feito, no Concello de Bergondo temos delegado este servicio no Consorcio das Mariñas, como vostedes saben, e hai un contrato cunha empresa, un pliego que se fixo xa no seu momento, un novo pliego que se tuvo que quitar, un novo contrato de servicios que se tuvo que quitar recentemente.
E claro, determinadas cuestións que se propoñen na lei, xa digo que son moi positivas, pois van a supor probablemente un incremento do coste dese servicio e ese incremento do coste, neste caso, terá que asumilo pois, o consorcio, e se o asume o consorcio, neste caso o asumirá tamén na parte que lle corresponda ao Concello de Bergondo, non? Sabemos de subvencións que recentemente pois acaba de quitar a Xunta, que van sobre todo enfocadas para as asociacións e demais, porque son moitas as entidades, fundacións e asociacións protectoras de animais as que a día de hoxe pois están facendo pois o tema dos refuxios e bueno, que están realmente asumindo esta competencia, non? Polo tanto, é o único que bueno, pola nosa parte, o único que se pide e é que, bueno, que se teña en conta esta cuestión e que se pense tamén no tema económico e na carga que pode implicar para os concellos. Ten a palabra a concelleira non escrita. Vale, usted dice ley positiva, yo no lo dudo, pero lo que sí me llama poderosamente la atención es que siempre pedimos competencias. Y bueno, pues la Xunta aprobó la Ley de Bienestar Animal de Galicia. Todo perfecto. Pero, a ver, ¿qué es un ayuntamiento entonces? Porque nosotros también tendremos que asumir algún coste de esta medida, digo yo. Yo el otro día le preguntaba, bueno, ya dijo usted que está delegado en el consorcio y el consorcio, pues en función del coste que le supone esto, el Ayuntamiento de Bergondo hace una aportación X y el coste es superior, el Ayuntamiento va a tener que pagar más dinero. Pero yo le preguntaba, ¿en cuánto nos afecta esto? ¿Cuántos perros tenemos censados en Bergondo? Y en cuanto podemos estimar qué es lo que cuesta, lo que nos puede costar la aplicación de esta ley. Claro, non hai todavía unha valoración económica. E en canto á cuestión das competencias, non sei que Concello pide competencias sin que veñan coa dotación orzamentaria correspondente. Dende logo, para nada somos partidarios de asumir competencias que antes non se tiñan e que non veñen coa carga. É unha petición perpetua e de hai moitos anos que se leva demandando que sí, vale, as competencias e os apoios na medida que sean necesarios, e non olvidemos que dependendo do número de habitantes as obrigas que teñen os concellos son diferentes e por eso precisamente a dotación orzamentaria que teñen así tamén é. Polo de agora non hai un cálculo, porque claro, aquí estamos falando de sacrificio cero nesta nova lei e iso vai a supoñer, pois bueno, efectivamente, pois un tempo en donde hai que manter a máis animais e demais. Entón, é certo que é demasiado reciente como para que todavía poida haber un cálculo exacto. De feito, temos pendiente no consorcio todavía de analizar o impacto que poda supoñer e será unha cuestión que se teña que abordar precisamente pois, nas vindeiras semanas. Pero, a ver, no parte solo de que va a haber animales abandonados. Habrá que también iniciar una labor de concienciación para que otras personas puedan ocuparse de estos animales. No los vamos a tener tampoco en la perrera municipal toda la vida. Algo más se hará en ese sentido, ¿no? Entonces, por eso digo, a lo mejor no estamos hablando de un coste. A ver, yo aplaudo la ley y, a ver, dejemos que la ley empiece a funcionar antes de estar ya, ay, como la Xunta ahora aprobó la ley, voy a protestar y voy a decir que me den dinero porque si no, no quiero la ley. No sé, no me parece muy justo, pero bueno, mi voto va a ser abstención. Ben, como vostede sí que indica, sí que están contempladas a día de hoxe unha maior concienciación nas campañas de adopción e de feito no contrato que se quitou, bueno, que no servicio que se licitou recientemente, así tamén se contempla, teñen obriga de facer máis todavía esas campañas de sensibilización e adopción tamén dos animais de compañía, porque efectivamente é unha desas cuestións. Eu tamén aplaudo a lei, o sea, xa digo, e por eso tampouco creo, non é unha, e repito, non é unha moción que vaya en contra nin da Xunta nin da lei, o sea, eu quero repetir, porque non é este o caso, polo menos dende o noso punto de vista non é o caso. Vale. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Muchas gracias. Pois é que nós, con respecto ás competencias que
que expón a moción que van a atribuirse máis competencias ás corporacións locais, nos consideramos que, lendo a lei, que non é certo, porque as competencias que teñen as corporacións locais nesta Lei 4/2017 son as que estaban recollidas xa na Lei 1/1993 de protección de animais domésticos e salvaxes e a Lei 50/99 sobre o réxime xurídico da tenencia de animais potencialmente peligrosos. Por tanto, ao noso parecer, a nova lei non inclúe cambios respecto ás competencias atribuídas aos concellos nesta materia. Por exemplo, no que respecta aos artigos 25.5 e 26 sobre fogares de acollida e colonias felinas, o seu contido non contempla ningunha atribución competencial adicional. Versa sobre alternativas opcionais de xestión, pero non constitúen competencias diferentes ás xa contempladas ou atribuídas. Ou a prohibición do sacrificio dos animais abandonados que se recollan para seren aloxados nos centros de recollida. Isto xa se incluía na Lei 1/93. Se establecía que os concellos recollerán os animais abandonados e transcorrido determinado prazo darían o destino máis conveniente, que só, en último termo, sería o sacrificio. Con respecto ao apoio económico nesta materia das xuntas administracións locais, compre sinalar que a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio está precisamente tramitando unha orde de axudas para actuacións encaminhadas á protección dos animais de compañía abandonados en Galicia, cun orzamento total de 300.000 euros. E, xusto, tamén en agosto salía unha orden da Consellería en relación ca anterior lei sobre benestar animal e xa se contemplaban esas subvencións ás corporacións locais. Entón, non entendemos moi ben por que se fai esa queixa do pouco apoio ás corporacións locais da Xunta, porque, entre outras cousas, as actuacións subvencionables inclúen os gastos de manutención derivados da compra do alimento comercial, gastos derivados de acto clínico para a esterilización cirúrxica, os gastos derivados do acto clínico veterinario para a identificación animal mediante microchip, gastos derivados da aplicación das medidas profilácticas, incluso gastos de adquisición de equipamento non fungible para a xestión e manexo dos animais. Entón, non entendemos moi ben por que se fai esa crítica. Ben, xa dixen que non era unha crítica, pero vostede mismo acaba de decir, acaba de avanzar unha orde de axudas de 300.000 euros, moito non é, e efectivamente iso é o que se está solicitando, que haxa precisamente estas axudas. As axudas actuais á lei é certo que se contemplan e, de feito, dou fe que o consorcio as pediu, porque ademais me tocou a min facer a asignatura desa subvención como presidenta en funcións. Todavía non está resolta. Exclusivamente, por certo, para as camadas para os gatos, para o control das colonias felinas. Foi a que pediu o consorcio. Vostede fai referencia precisamente que a antigua lei xa di que o sacrificio en último momento, pero que aí é onde vai a estar a diferencia que a actual lei. En donde agora sí que xa ten que ser unha cuestión que, aínda que se permite, digamos, no resquicio do articulado, xa non se debe contemplar. E, polo tanto, vai a ser unha realidade que os animais van a estar máis tempo nunha perrera, se non se adoptan. Entonces, esa é a diferencia. Competencias, estou de acordo con vostede, pero que eu non falei tampouco de que foran máis competencias. Sí que é certo que se nos atribúe o que xa tiñamos, pero con un coste maior, porque vai haber un coste maior, que a día de hoxe non está cuantificado, pero sí vai haber un coste maior se un animal, como será o caso, e benvido sexa a lei, por certo, e estupendo, pois non se vai a ter que sacrificar e non se deba sacrificar precisamente polo feito de que transcurran máis de 3 meses nunha canceira sin que teña sido adoptado. Tamén ao que se refería a Concellería nunha escrita isto tamén é un papel da sociedade, non? Como cada un o que te debe de facer cando se compromete a ter un animal de compañía, e por iso tamén se subvencionan na orde esta anterior, intuo que vai ser igual na próxima orde en relación a esta nova lei, se subvencionan campañas de concienciación. Entón, Sí, que é fundamental, estamos de acordo. Solamente, quizá, que eses 300.000 euros que vostede avanza, eu só pediría que fora algo máis. Porque estou convencida que 300.000 euros non vai a chegar precisamente tal e como se planifica esta nova lei. É o único que se pide, que haxa unha dotación orzamentaria suficiente realmente para que non supoña unha maior carga, que tamén é certo,
para Bergondo é un problema, pero non é o seu maior problema, e dentro do consorcio non somos o Concello ao que lle supón un maior problema. Pero, bueno, sí que é certo que hai que telo de alguna forma, bueno, pois resolto, non? O noso voto vai ser en contra. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Como firmantes de la moción, la apoyamos con voto favorable. Ten a palabra o voceiro de Anova. Sí, incidir igualmente tamén nunha cuestión. Para nós tamén é unha boa lei. É dicir, a Lei 4, Lei 4 2017 do 3 de outubro é unha boa lei, sen dúbida. Ollo, se obviamos o tema con o controvertido asunto da tauromaquia que queda fora do ámbito desta lei. Vale? Deixando ese tema a marxe, a lei, insisto e repito de novo, é unha boa lei. O que se está solicitando e pedindo é o que ben acaba de explicar a señora alcaldesa, que as partidas orzamentarias necesarias ou suficientes para darlle un desenrolo decente, digamos, a súa aplicación. Non imos contra a lei, vaise a solicitar máis axuda orzamentaria. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobada. O punto número 7, a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para apoiar e respaldar as forzas e corpos de seguridade do Estado como garantes do Estado de Dereito. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Muchas gracias. Desde el pasado día 20 de septiembre, fecha en la que se ordenó por parte del Juzgado de Instrucción número 13 de Barcelona la práctica de diligencias de entrada y registro en distintas consejerías y organismos técnicos de la Generalitat de Cataluña y hasta el domingo 1 de octubre, día en que se trató de celebrar el referéndum ilegal prohibido por el Tribunal Constitucional, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado han sido objeto de un acoso constante con la finalidad de impedir a sus agentes el legítimo ejercicio de sus funciones. Toda la sociedad española ha sido testigo a través de los medios de comunicación del enorme clima de hostilidad y de los numerosos ataques que han sufrido los miembros de la Policía Nacional y la Guardia Civil por el simple hecho de realizar su labor y defender el Estado de Derecho. Durante estos días, todos los ciudadanos han podido ver cómo los manifestantes les han insultado e incluso agredido, cómo han destrozado sus vehículos, cómo les han rodeado durante horas para bloquear sus salidas, cómo han informado a través de los medios de comunicación de la Generalitat de sus movimientos dentro del territorio de la Comunidad Autónoma Catalana con la finalidad de delatarles y señalarles. Hechos que han motivado que la Fiscalía de la Audiencia Nacional presentara una denuncia por sedición al considerar que serían constitutivos de este y otros delitos. Debe recordarse que, en el contexto descrito, el Gobierno de la Nación se ha visto obligado a adoptar medidas con objeto de garantizar el cumplimiento de la ley en la Comunidad Autónoma de Cataluña. En base a las instrucciones de la Fiscalía para impedir la celebración del referéndum ilegal y de acuerdo también a lo previsto en el artículo 38.2 de la Ley Orgánica de Fuerzas y Cuerpos de Seguridad que contempla la intervención de Policía y Guardia Civil en el mantenimiento del orden público. Las explosiones de violencia a las que nos hemos referido tienen que ver con los llamados delitos de odio y son incompatibles con cualquier sistema democrático. No tiene cabida, por tanto, ningún tipo de actitud violenta o coacción con el fin de defender un posicionamiento político o ideológico. La violencia es simplemente violencia, sin que quepa justificación alguna tendiendo a la finalidad pretendida por sus autores o impulsores, por lo que todos los ciudadanos y especialmente los representantes públicos deben estar unidos en la condena de toda violencia sin disculpar o minimizar en ningún caso hechos que puedan atentar contra la libertad y la integridad de las personas. Es deber y obligación de todos los partidos democráticos rechazar y condenar rotunda y sistemáticamente cualquier comportamiento de naturaleza violenta, independientemente de la ideología en que se amparen, así como cualquier acción justificativa de los mismos, y mostrar su apoyo a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos. Es injusto e intolerable que se les trate como enemigos cuando los guardias civiles y los policías nacionales son servidores públicos que cumplen con la responsabilidad de garantizar la libertad de todos y el libre ejercicio de nuestros derechos. Los hombres y mujeres que integran estos cuerpos están comprometidos con la seguridad de España y de los españoles y dedican sus vidas a salvaguardar la convivencia, la seguridad y la tranquilidad de sus conciudadanos, mereciendo por ello el cariño, la admiración y el respeto del conjunto de la sociedad española.
Es por esta y por otras muchas razones por la que la Policía Nacional y la Guardia Civil son las dos instituciones públicas que más confianza generan, según figura en el barómetro del CIS del año 2015, pues gracias a su servicio diario estamos consiguiendo que España sea en la actualidad uno de los países más seguros del mundo. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta la siguiente moción. Manifestar el apoyo del Concello de Bergondo, su apoyo y respaldo incondicional a la Policía Nacional y la Guardia Civil en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos y especialmente y desde la legalidad constitucional de la soberanía nacional, el Estado de Derecho, la democracia y la convivencia entre los españoles. Segundo, su condena al acoso sistemático al que sus miembros están siendo sometidos mediante actos violentos independientemente de la ideología en que se amparen, así como cualquier tipo de acción o declaración que justifique, ampare o minusvalore dichos actos, rechazando en consecuencia toda conducta antidemocrática que atente contra la convivencia en paz y libertad y que trate de socavar los fundamentos de nuestra democracia. Además, se insta al conjunto de las instituciones españolas a utilizar con determinación y firmeza, así como desde la proporcionalidad y oportunidad, todos los mecanismos que en defensa de la soberanía del pueblo español y del interés general de España le atribuyan la Constitución y las leyes. 4. Actuar con las herramientas del Estado de Derecho contra las iniciativas que pretendan desde la legalidad y contra la voluntad democrática del conjunto del pueblo español conculcar nuestro marco constitucional y la unidad de España. Para su conocimiento, se acuerda finalmente trasladar esta petición al presidente y a la vicepresidenta del Gobierno de España, a los ministros de Justicia y de Interior del Gobierno de España, a los portavoces de los grupos parlamentarios del Congreso y del Senado, a los portavoces de los grupos parlamentarios de la Cámara Autonómica y a la Junta de Gobierno de la FEM. Ben, por parte do Grupo Socialista, obviamente vamos a estar sempre apoiando pois as forzas e corpos de seguridade do Estado, unha pois porque como partido así entendemos e outra incluso tamén como grupo de goberno. Si ben hai cuestións de redacción nesta moción das que non podemos estar plenamente de acordo, si estamos a favor de apoiar e manifestar o apoio pois a incondicional, ademais con esas palabras a Policía Nacional e a Garda Civil, e incluso o punto número 2 tamén, pero hai cuestións, xa digo, que probablemente sexan de redacción, que son demasiado contundentes e que creemos que ao final van un paso máis alá. Polo tanto, nos imos abster, estamos de acordo xa digo, co espírito que entendo que poida reflexar esta moción, pero non así coa redacción de determinados puntos que en elas se contemplan. E xa digo, manifestamos dende logo o apoio, como sempre, ás forzas e corpos de seguridade do Estado, cas que ademais temos unha estreita relación e cas que temos ademais a obriga, o dereito e ademais o orgullo pois de estar colaborando habitualmente como grupo que está tamén no grupo de goberno do Concello de Bergondo. Ten a palabra a concelleira non escrita. Gracias. Bueno, yo creo que tienen ustedes al que les hace los argumentarios un escritor frustrado, porque se enrollan como persianas. Aparte de esto, al igual que la señora alcaldesa, no comparto muchas de las cosas que se dicen en este argumentario, pero a pesar de no compartirlas, sí comparto al final los acuerdos que ustedes pretenden aprobar, con lo cual mi voto es favorable. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, el voto también va a ser favorable. Creo que en los momentos en los que estamos viviendo quizás no sea el caso de entrar a valorar expresiones, palabras, sino el espíritu de fondo, la idea de fondo, porque si entramos a discutir palabras, expresiones, comas, circunloquios, en fin, entonces no vamos a estar de acuerdo nunca. Creo que el espíritu de la moción, lo dice el propio título, es apoyar a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Creo que eso sería suficiente. Y los que estamos aquí sentados en este estrado, en su día, prometimos o juramos defender la ley, la legalidad, la Constitución. Cumplirla y hacerla cumplir en la medida en la que nos correspondiera. Y yo creo que esto está absolutamente inmerso en aquella promesa. Sin quererla desmenuzar, simplemente
¿Cuál es la idea? ¿Por qué se nos propone esta moción? ¿Qué apoyo se nos pide? Apoyar y respaldar a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado como garantes del Estado de Derecho. Creo que es suficiente. Y no haría falta discutir mucho más, porque entonces, ya digo, no estaríamos nunca de acuerdo en todas las palabras y todas las expresiones de las mociones. É un punto de vista. Claro, Nos consideramos que ás veces as palabras precisamente son as que van a facer que unha cuestión vaya para adiante ou para non, ou non, e de feito, a ver, tampouco plantexamos outro día na comisión informativa facer un cambio ou facer unha emenda ou demais, que podería ser tamén factible, e desa maneira, por eso, bueno, pois xa digo, nos abstemos, estamos de acordo co título, pero sí que xa digo, hai cuestións nas que non, e eu sí creo que as palabras importan. O sea, eu sí que o penso, nós sí que pensamos que ás veces as palabras que se utilizan en cada momento son importantes, pero bueno, xa digo, é unha cuestión de matices e podría nada máis. concretarnos un pouco máis por saber que expresión, que palabra non le convence. Hai palabras, xa digo, demasiado contundentes e de feito o comentamos outro día xa na comisión informativa e, por lo tanto, pois, bueno, non temos horas por entrar agora máis. En que se non está conforme usted. Non quere conste en acta e que non sea público, entonces. Señora concelleira, a moción non a presenta vostede. Non intente tampouco levar o debate máis aló. Eu xa dixen cal era o noso argumento, cal era o noso posicionamento claro, e ese é simplemente o que queremos deixar como constancia e que conste en acta. O posicionamento claro do que se di, e non estamos de acordo con determinadas cuestións de fondo que se derivan desta moción e determinadas palabras e que se están expresando. Vostedes sí, pois xa está, nada máis. E, por certo, non estamos en ningún estrado, nada máis. E eu non en ningún estrado, pero bueno. Yo me remito a la palabra estrado, a esta formación. A súa deformación política a veces puede ser, pues usted le llamará de otra manera. Yo creo que llamarle expulsado no es ninguna. Estamos nun salón de plenos, nada máis. Bien, yo le pido simplemente, le pedía que explicara un pouco o seu posicionamiento, porque evidentemente... E eu expliquei cal era o meu posicionamento, nada máis. Sí, pero usted sabe que si usted no dice... Expliquei o meu posicionamento, señora concelleira, xa está. No le pregunto nada más, pero le quiero decir una frase. Si usted sabe que si usted no habla en este pleno y no lo explica, esto no queda grabado, no va a un acta y no es público. Lo que usted hizo en una comisión informativa no es público. Los vecinos, nuestros ciudadanos no saben lo que usted hizo en una comisión informativa. Señora concelleira, a ver, nada máis. Vostede explicou o seu argumentario e nós explicamos o noso, sin querer tampouco xa entrar máis aló. Punto. E deixamos clara e contundente cal é a nosa postura. Ese é o tema. Nada máis. Ten a palabra o concelleiro de Anova. Sí, brevemente. As palabras sí son importantes, claro, son importantes. Vai pasar o que... perdón. As palabras sí que son moi importantes. En concreto unha que recalcou a señora alcaldesa, que é a incondicional. A palabra incondicional. Nós, como grupo, non damos apoios incondicionais a ninguén. É dicir, poñamos un exemplo. Un exemplo collido con pinzas, descúlpenme. Se imaginemos, se o policía aquí presente recibe a orde de irrumpir na sala e empezar a bourar no público, nós non estaremos de acordo con esa medida, con esa instrucción política que ten decidido e que el, en boa liz, como traballador, ten que executar. Isto non é unha crítica ao traballador, pero sí á directriz política recibida. De acordo? Por lo tanto, os apoios incondicionais non existen, desde o noso punto de vista. Segundo lugar, dito isto, a Nova, desde logo, condena calquer tipo de violencia, proveña de onde proveña. Veña de onde veña, non xustificamos baixo ningún concepto ningún tipo de violencia. En canto á moción, pois non a imos apoiar porque non estamos de acordo cos termos en xeral de case toda a moción. O case todo, efectivamente. E o resto, pois, son moi discutibles. Pareceríanos moi discutibles, desde o noso punto de vista. O noso voto vai ser desfavorable. Podo matizar? Con respecto ao exemplo que puxo o concelleiro da Nova,
que facía fincapé en directrices políticas, dando a entender que os corpos e forzas de seguridade do Estado móvense por directrices políticas. As actuacións que se registraron en Cataluña durante este tempo atrás están en base a directrices dos xueces e dos fiscais, pero en ningún caso en base a directrices políticas. Se me permítame, porque cada vez é máis cuestionable a separación de poderes no Estado. Cada vez é máis cuestionable. Deixo aí. E logo, por que? Acabo de decir, é moi cuestionable a separación de poderes no Estado, o legislativo e o judicial, o sea, neste caso o executivo, o judicial. Entenda vostede o que estime oportuno. Ben, votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Entendes, por tanto, aprobada a moción. Non, aprobada, non. Ah, sí, máis votos a favor. Sí, que abstencións solo 5, sí, aprobada. Ben, o punto número 8 é dar conta das resolucións da alcaldía. Damos conta das que van do 898 a 995. O punto número 9, asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que presentar? O punto número 10, rogos e preguntas. Por orden de rexistro de entrada, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Muchas gracias. En Obra do Paño, onde se cruzan as estradas DP 812 e DP 803, falta sinalización que indique o lugar ao que van as estradas. Pois tomamos nota no próximo plan xa que fagamos de señalización, pois procuraremos tamén lembrarnos. Na pista deportiva de Fiobre, a ver se ten diferentes buratos por onde se meten os nenos e supón un perigo dada a proximidade da estrada. Sí, bueno, aí temos previsto xa non o amaño, sino cambiar e facer unha remodelación total, pero bueno, xa será para o vindeiro 2018. Ben sexa a través dos orzamentos ou ben a través de suplemento, pero será para o ano que ven. O lavadeiro de Fiobre precisa que se amañe e así o habían prometido. Cando está previsto que se amañe? Bueno, pois a ver si na próxima primavera. Na estrada que vai dende o monasterio hacia Bergondiño hai seguidas 3 arquetas que están por encima do nivel da estrada e ocasiona danos nos vehículos dos veciños da zona. Ben, ese camiño é un dos que se incluíu no seu día no proxecto de asfaltado en aglomerados e que se acaba de contratar, xa se asinou o contrato e, polo tanto, dos que se vai a proceder pois a asfaltar pois próximamente. De feito, xa empezaron as obras, a continuación, pois próximamente, xa digo. Na Pedrosa, limpeza da cuneta que recolle as augas que veñen da senra porque está atascada e cando chegan as chuvias convértese nun lodazal. Ben, é un dos camiños que temos incluídos agora precisamente para na limpieza de cunetas, un contrato menor que acabamos tamén de axudicar e en donde pois, vamos decidindo pois, os camiños que teñen esa necesidade e efectivamente observamos que o camiño da Pedrosa pois, así o require. Chegaron os queixas de veciños aos cales a Policía Local falles firmar un documento a aqueles que non se queren enganchar ao alcantarillado. Podese saber cal é o contido deste documento que teñen que firmar? A ver, isto é unha distorsión total, vamos, da realidade. O que fai a policía é facer unha notificación e como a vostede, cando lle notifica pois unha convocatoria dun pleno, pois asina o recibí, non? E, polo tanto, eso é o que lle están asinando a policía local. Son notificacións que se fixeron en man, porque non había pois datos para poder enviar tampouco por correo e se facían ás vivendas que entendemos que de primeiras teñen obriga a conectarse, non a aquelas
que non quixeran conectarse. De feito, se fixo esas notificacións a vivendas que entendemos que se teñen que conectar, pois porque están nas distancias que así obrigan, non? E sobre todo porque ademais eran camiños que se van a asfaltar agora, non? Hai algunhas delas presentaron alegacións porque ao mellor non están de acordo con esa interpretación e terá que verse, pero vamos, non é ningunha outra cuestión. E o documento pois é o documento tipo en donde se lles establece pois a comunicación de obriga a conexión ás redes somidoiros, se lembra pois os artigos da Lei 2/2016 da que falamos, e igualmente pois o regulamento tamén do Servicio de Augas de Galicia, polo tanto, bueno, pois non é nada máis que información oficial, digamos, e na que se lles fai constar esa obrigatoriedade. Cal é o estado de inventario de camiños e de bens, dado que se vai a ter en conta no PEXón? Bueno, pois agora xa está a piques de rematar. Nos solicitaron unha última prórroga, nos presentaron unha documentación precisamente estes días que temos que tamén revisar e bueno, de todas formas lle quedan uns meses todavía para que este aprobado definitivamente. De feito, non veu nin siquiera a aprobación aquí ao pleno. En que punto está a RPT? Pois creo que estamos xa a piques de finalizar a negociación e esperemos ter rematado tamén antes de finalizar o ano. Para cando está previsto levar a cabo a modificación das normas subsidiarias e traeras ao pleno? Hai previsión de facelo? Sí, claro que hai previsión de facelo, porque senón non teríamos encargado e non o teríamos falado no seu día aquí tamén na comisión oportuna. Terán que vir a pleno, pois obviamente cando o expediente estea completo, estará completo cando a parte do texto desas modificacións pois se acompañen os informes correspondientes dos técnicos municipais e as autorizacións que sexan obrigatorias tamén para continuar co expediente. Vaise cubrir a plaza de policía local que non está cuberta? E vaise aumentar a plantilla da policía local agora que se acercan os presupostos? Sí, a plaza que está sin cubrir pois se vai a convocar e contamos tamén antes de que remate o ano. Non é o orzamento exactamente o que propón unha modificación ou un incremento de plantilla, en todo caso sí tería que ser RPT e sinceramente, bueno, pois coa dotación desa praza non está nas previsións precisamente facer un incremento a maiores. Muchas gracias. Ten a palabra a voceira de Veciños de Bergondo. Sí, muchas gracias. La primera pregunta. Hace más de un mes que le solicitamos que instaran a Fomento para que procediera a pintar adecuadamente el tramo de la Nacional Sexta que va desde el comienzo de Espíritu Santo, a la altura del restaurante Las Ballestas, hasta el cruce con la carretera de Ferrol. Este tramo se halla totalmente borrado, teniendo que intuir los conductores por dónde circular, problema que se agudiza por las noches y cuando llueve. ¿Han gestionado esta petición? Sí, o que pasa que, bueno, xa lle contesto as seguintes, non tivemos tampouco unha resposta, como suele ser habitual, a dotación orzamentaria suele ser bastante xusta para o tema de mantemento nas estradas e nos temos solicitado, bueno, pois non solamente aí, sino unha vez máis en Cortiñán que se fagan medidas provisionais mentras non se acometa a remodelación total tanto en Cortiñán como en Guísamo. Hai unha falta de mantemento, é obvia, sí. Pero esta es especialmente peligrosa. Yo les insto a que lo comprueben personalmente. O temos comprobado persoalmente de noite, porque é algo que se pode que pode ver calquera. Entonces pueden reiterarlo. Claro. Igual a fuerza de insistir lo logramos. Sí. Bien. Bueno, se non hai cartos, por moito que insistamos, xa lle digo que non, pero bueno, pero nós insistiremos igual. ¿En qué estado se encuentran los expedientes de los clubs de alterne de nuestro ayuntamiento a los que se le concedió licencia municipal de carpintería? Aos clubs de alterne non se lles concedeu ningunha licencia municipal de carpintería. Un club que actualmente é de alterne no seu día era unha carpintería e polo tanto si tuvo unha licencia de carpintería o que era unha carpintería. Por tanto, non se lle concedeu unha licencia de carpintería a un club posterior. Hai unha diferencia de matiz importante.
Bueno, tal y como- tenemos un club de alterna con unha licencia de carpintería. Vale, El pero resultado non é el mismo. pero non é a pregunta que vostede fai. Vostede o que di Efectivamente, pero- é que se lle concedeu unha licencia Bien. municipal de carpintería a un club pues de alterne, e iso é mentira, claro, non? tendría Ben. que preguntarle por qué no se ha pedido al club de alterne que pida una licencia adecuada Adaptada. a su actividad. Efectivamente, bien, pois ese sí sería, ben. ¿Qué me hai- contesta eso? Hai pendiente todavía contesta. un recurso de casación perdón. o 25 de setembro, todavía estamos a espera referente ao club, a empresa la Continental La Fontana. Ben? O sea, que se han ido al No- Supremo. Varias Recurso de veces, casación. señora concellera. Vale, Como vale. noutras ocasións, pois seguramente yo van a desestimar ou ao mellor nin siquiera o admiten a trámite, pero en todo caso haberá que esperar. E en relación ao Olimpo, está gañado tamén en primeira instancia, apelado o 8 de marzo de 2017, pero todavía non hai sentencia e, polo tanto, pois hai que seguir esperando. Seguimos sin novedades, polo tanto. Bien. ¿Se está tomando alguna medida para actuar contundentemente con las fincas y montes llenos de maleza con la finalidad de evitar incendios? Además de las cartas que se envían a los vecinos, ¿se ha llegado a sancionar algún propietario que no cumple con los requerimientos? ¿A cuánto se ha sancionado? Una vez impuesta la sanción, ¿han procedido a limpiar las fincas? Es decir, ¿son efectivas? A ver, sancións por limpeza de fincas efectivas non hai expedientes incoados, pero aquí o que temos que recordar e, bueno, temos que lembrar é que a nosa competencia é exclusivamente en urbano e en núcleos, e o 90% dos expedientes que están no Concello se refiren ao rústico, están enviados remitidos á Xunta que ten a competencia sancionadora neste caso. De todas maneras, en urbano y núcleo también tenemos alguna finca próxima a las viviendas que... Sí, e xa digo que hai E algún que esas- ten incoado xa o expediente. pero no hay sanciones. No, todavía no. En lo que se refiere al monte de Santa Marta, que está sin limpiar y que parece que existe o que existió, hoy después de hacer la pregunta consulté y parece que ya no existe, ese aval cercano a los 5.000 euros para responder de los daños de la tala. Pregunto si se ha devuelto ese aval sin exigirles que el monte quede en debidas condiciones de limpieza. Había dous avais, había un de 5.000 euros e outro de 3.600 euros. O de 5.000 euros por empresas diferentes. O de 5.000 euros se devolveu cos informes positivos e que xa estaba tanto amañado o camiño e tamén o monte, entendemos. E o de 3.600 está sin devolver, unha porque non solicitou a devolución desa aval e outra porque a día de hoxe, aínda que estivera solicitado, non cumpliría realmente tampouco coas condicións para poder devolverse. Permíteme unha pregunta, se pode, ben? Sí, pero estamos en rogos e preguntas. A outra cousa é que non lle poida responder agora, pero Eu o moi mal vexo o ese monte non foi limpado despois de cortar a madeira. é que xa lle digo que hai un aval que todavía non se devolveu e non se podería devolver. Hai unha parte do aval que non se devolveu. Son dúas empresas distintas, a unha sí que se lle devolveu e a outra non. Vale, perfecto. Claro, recalco ese tema. Bien, preguntamos si se está haciendo el mantenimiento de las luminarias, de las farolas, de las pantallas del alumbrado público, porque algunas están sucias o tapadas de vegetación, ramas de árboles, y cada cuánto tiempo se revisan, si es que hay un planning de... No, precisamente ese traballo pois formará parte do contrato de mantemento. Vostedes saben perfectamente que non hai contrato de mantemento a día de hoxe. O que hai é facturas por averías puntuais, que é o que se está facendo a día de hoxe. Aínda así, puntualmente nunha situación pois de unha ramaxe extrema e demais, pois sí que se fai. De todas formas, será unha cuestión das que se contemplan no prego que está a piques tamén de licitarse. Es decir, que cuando haya una situación muy concreta, lo que tenemos que hacer es llamar la atención de los servicios municipales y se va a atender por el personal municipal. Depende, porque se estamos falando ao mellor dun árbore, dun particular, o que lle facemos en moitos casos precisamente é requerirlle ao propietario que ten que facer un corte de árbores que están sobresaindo a vía pública, que en moitos casos se dá, igual que se dá pois para o paso de autobuses escolares ou de camións da basura, etc. Mire, tengo una última pregunta porque es una cuestión que surgió ahora y que se refiere a cuántos policías locales tenemos ahora mismo en activo con los que pueda disponer el ayuntamiento y cuántos tenemos de baja, porque echamos mucho de menos a la plantilla. Solo hai unha persoa que está de baixa. ¿Solo hay una persona? Sí, ¿Un agente? sí.
Los demás están todos en activo, trabajando. Sí. Sí, os demais Pues están en activo. tenemos 3. Sí. Algúns están pois de vacacións, outros estarán pois a mellor vostedes non nos ven pois en días de permiso ou o que sexa, pero sí. Hai 2 en efectivo agora, non? Perdón, Hai 3, hai unha persoa que está de vacacións esta semana, entonces esta semana hai 2 persoas, claro. Vale, pero están os 3 en efectivo. Es que se nota cuando hai menos agentes, Claro que se nota, e daqui a finales de ano claro que se vai a notar, evidentemente cunha persoa que está de baixa, que leva meses de baixa, se vai a notar. Se pide a gritos ya cubrir esa RPT y dotar esa plaza. Gracias, muchas gracias. Algunha rogo pregunta máis? Levantamos a sesión.